Seguimos aí un pouquiño con esta entrega de premios. Noraboa. Noraboa a todos os finishers, a todos os participantes, todos os de outra maneira lograron o seu obxectivo. Animar tamén a todos os que non conseguiron ao final da proba, desexarlle moita sorte para vindeiras. E vamos a comezar con esta entrega de premios, con esta entrega final que pon o bandeirazo final, a parte máis bonita, a parte lúdica destas carreiras, que é entregar os galardóns a todos os merecedores de tales efectos dentro da competición e das distintas clasificacións que temos dispostas para o día de hoxe. Vamos un poquinho a comodidade, pero vamos a ter que seguir sufrindo. Como decía, Rally Mix de Ribadumia, cuarta proba puntuable do campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix. Finalizou con éxito a participación e a organización desta proba do Ecuador do campeonato. E vamos a comezar a entrega de premios coas agrupacións. Os tres primeiros clasificados da agrupación 6 van a ser os primeiros en subir ao podium, e chamamos como terceiro clasificado da agrupación 6 o equipo do BMW formado por Iván Casal e José Manuel Liñeira. Terceiros clasificados da agrupación 6, forte o aplauso, por favor, para eles. Entrega don José Ramón González de Autos Salnés. Aí temos, terceiros clasificados, Iván Casal, José Manuel Liñeira, con BMW. Entrega Vanessa Maquieira, membro do comité de organización desta proba. Aplauso para eles, como que non. Terceira posición da agrupación 6. Segundos clasificados desta agrupación 6, o equipo do BMW E36 formado por Jonathan Represas e Maite López. Segundos clasificados da agrupación 6, aplausos folgos da súa xente. Segundo posto nesta agrupación. E a entrega por parte de Vanessa Maquieira os segundos clasificados da agrupación 6. Aplauso para eles, como que non, polo bo traballo dentro desta agrupación. E os vencedores, os primeiros clasificados a bordo de BMW Compact, non son outros que Iván Vázquez e Adrián Vázquez. Forte o aplauso da agrupación 6 a bordo de BMW Compact. E Vanessa Maquieira felicitan de os seus rivais con bromas incluídas. E aí temos o podio da agrupación 6, recibindo o trofeo Iván Vázquez e Adrián Vázquez. E aí temos o podio da agrupación 6. E o aplauso de todos nós, o esforzo e o traballo destes equipos. No, ao podium, aos primeiros clasificados da agrupación 6. 5, chamamos como terceiro clasificado desta agrupación 5 a un xoven que deu todo este fin de semana co coche do seu pai, José León 4x4. Finalizaron en terceira posición Aitor Cota e Diego Blanco. Forte o aplauso. Entrega doña Sofía Núñez, concelleira de Deportes do Concello de Ribadumia. Terceira posición nesta agrupación
5, Aitor Cota e Diego Blanco. Aí temos a entrega por parte da Concelleira de Deportes do Consistorio Ribadumiense. O aplauso de todos nós para Aitor Cota, Diego Blanco, terceira posición na agrupación 5. Segundos clasificados desta agrupación 5 a bordo de Dacia Duster. Decíannos, bueno, con isto non podemos correr moito, pois a bofé que correron chegoulle para cadar a segunda posición. Forte aplauso para Miguel Ángel Alonso David Rial. Segundos clasificados, agrupación 5 a bordo de Dacia Duster. Entrega don Miguel Castro, concelleiro de urbanismo do Concello de Ribadumia. Segundos clasificados a bordo de Dacia Duster, Miguel Ángel Alonso David Rial, que felicitan deportivamente os seus rivais, ocupan o seu lugar no podium e reciben de mans do concelleiro de urbanismo don Miguel Castro a felicitación e o trofeo acreditativo da segunda posición na agrupación 5. Forte o aplauso para eles. E chamamos como vencedor, equipo vencedor desta agrupación 5, ao equipo do Subaru Impreza, dese rancheira que deu un bo espectáculo durante toda a fin de semana. Primeiros clasificados da agrupación 5, Valentín Rodríguez, Adolfo Buceta. Forte o aplauso, entrega o noso alcalde, tengo que decirlo así, don David Castro, alcalde de Ribadumia. Entrega ataviado coa gorra do patrocinador do campeonato galego. E o aplauso de todos nós para o podium da agrupación 5. Noraboa por ese podio na agrupación 5. Moitas gracias a todos. Imos coa agrupación 4, outra das agrupacións de equipos máis coñecidos. Chamamos como terceiros clasificados desta agrupación 4 a uns perfectos descoñecidos nesta terra. Estamos falando de Celestino e Jorge Iglesias Cores a bordo de Ford Fiesta N5. Terceiros clasificados da agrupación 4. Entrega José Ramón Fernández de Autos Alnés. Está por aquí José Ramón de Autos Alnés. Entrega o trofeo como terceiros clasificados da agrupación 4 a Tino e Jorge Iglesias. Bo traballo este fin de semana, duro pero bo. Aí o temos, a felicitación e o aplauso de todos nós para este grande equipo que acadou a terceira posición na agrupación 4. Chamamos como segundo clasificado desta agrupación 4 un equipo que ven dando todo ano tras ano, que este 2025 non correu a mellor sorte no primeiro treito, pero que demostrou folgos suficientes para demostrar e mostrar a súa potencia e a súa velocidade. Estamos falando Skoda Fabia Rally 2 de Manuel Osorio e Alberto dos Reis, segundo clasificado desta agrupación 4. Aí os temos recibindo, subindo o podium, Osorio dos Reis, con esa sonrisa na boca. Noraboa por esta fin de semana. Entrega o don José Ramón Fernández en nome das empresas que colaboran, Autos Alnés, Adina Xestión, Carnicería Serantes, Carabel, bueno, pues todos os colaboradores aquí están representados por José Ramón Fernández. Noraboa, aplauso tamén para Osorio dos Reis por esta segunda posición. E chamamos como primeiros clasificados da agrupación 4 aos grandes triunfadores do fin de semana. De momento van a recibir o aplauso noso por a primeira posición acadada nesta agrupación 4 a bordo de Skoda Fabia R5. Alberto Meira, Avelino Martínez,
aplauso para eles. Primeiros clasificados da agrupación 4, don Xosé Ramón Fernández representando a Dina Xestión, a Carabel, a Carnicería Serantes, a Reales Seguros, Autos Alnés, todas as empresas que colaboran. Entrega o trofeo como vencedores da agrupación 4 a Alberto Meira, a Abelino Martínez e o podium da agrupación 4 que recibe o aplauso pola nosa parte. Noraboa, amigos, grande fin de semana. Imos coa agrupación 3. Agrupación 3. Terceiros clasificados a bordo de Peugeot 309, Hugo Fandiño, Alfonso Prieto. Aplauso para eles. José Ramón González, en representación das empresas implicadas, entrega tamén o trofeo de agrupación 3, terceiros clasificados, Hugo Fandiño, Alfonso Prieto. Forte aplauso para nós, para eles, por este terceiro posto. Aplauso para Hugo Fandiño, Alfonso Prieto. Aí temos esa terceira posición, segundos clasificados desta agrupación 3. A bordo de Saxo VTS, Rubén Ordóñez Sabela González. Segundos clasificados desta agrupación 3. Forte aplauso grande do traballo da fin de semana. José Ramón, que lle vai entregar en nome de todas as empresas colaboradoras, Autos Alnés, Dina Xestión, Carabel, Carnicería Serantes, o trofeo. Como segundos clasificados, o aplauso de todos nós para Rubén Ordóñez e Sabela González. E chamamos xa os primeiros clasificados desta agrupación 3 a bordo de Peugeot 306. Primeira posición para David Varela e Erlan Fernández. Primeiros clasificados da agrupación 3 a bordo de Peugeot 306. Victoria na agrupación. E entrega o trofeo José Ramón Fernández neste podium que acredita os 3 primeiros clasificados da agrupación 3. Aplauso de todos nós para o podium da agrupación. Gracias, enhoraboa. Imos xa coa agrupación 2. Chamamos a un home que nos sona un poquinho, un home da casa que acadou a terceira posición, que presión nos treitos e fora deles, a bordo de Ford Fiesta R2. Terceira posición para o equipo formado por Eduardo González e Alberto Muñoz. Forte o aplauso. Xosé Ramón, non marche, que tennos que entregar aquí os premios tamén da agrupación 2. Terceiros clasificados, Eduardo González e Alberto Muñoz, Ford Fiesta R2. No, déjalo estar, que reparta este. Nosotros. Solo hay más, no hay más de ellos. Aplauso para eles. Imos coas segundos clasificados. Neste caso, a bordo de Peugeot 208 R2, estrenando montura nesta proba. Aplauso para Carlos Maquieira e José Manuel Angustia. Segundos clasificados. Chapas, aí estábamos, chapas, chapas, chapas. Despois desa brillante segunda posición, cos deberes feitos, reciben o trofeo de Xosé Ramón representando as empresas colaboradoras. A felicitación e o aplauso de todos nós para Carlos Maquieira, chapas, e José Manuel Angustia. E os
vencedores desta agrupación dúas, outros da casa, outros que levan facendo unha temporada impecable dende que comenzou este 2025 a bordo do Ford Fiesta R2 de Desguaces Tino Racing. Vencedores da agrupación dúas, Santi e María Martínez. Aplauso para os vencedores, Santi Martínez e María Martínez, vencedores da agrupación dúas a bordo de Ford Fiesta R2. Grande traballo dos da casa esta fin de semana, felicitando os seus rivais e acadando a primeira posición, recibindo o trofeo acreditativo e o aplauso de todos nós para o podium da agrupación dúas. Dos homes da agrupación dúas, todo queda na casa nesta agrupación e imos coa agrupación 1, a agrupación que acolle aos monoplazas, neste caso terceira posición, un grande fin de semana demostrando rapidez e solvencia, lástima desas averías mecánicas que lle privaron dunha mellor posición. Ten que levar un forte aplauso, terceiro clasificado desta agrupación 1, que é outro que o pequeno da familia Yacar, Darío Calviño, terceiro clasificado. Desta agrupación 1, entrega doña Sofía Núñez, concelleira de Deportes do Concello de Ribadumia, o trofeo como terceiro clasificado da agrupación 1 a Darío Calviño. Aplauso de todos nós por o grande traballo que fixo esta fin de semana. Aplauso para él. Falando de gran traballo, temos que mencionar tamén o esforzo, o traballo, a dedicación e o gran resultado segundo co Carcross de la Base Motor Club para Sergio Fernández Figueira. Grande traballo, aplauso. Segunda posición dentro desta agrupación 1, entrega don Miguel Castro, concelleiro de Urbanismo do Concello de Ribadumia. Ese trofeo acreditativo da segunda posición da agrupación 1 para Sergio Fernández. Aplauso para eles. E chamamos o vencedor da agrupación 1, un home que pilota un monoplaza da marca Yacar, o home que lidera o certamen ata o momento e que acadou aquí a primeira posición da agrupación 1. Forte o aplauso para Javier Ramilo Queijo. Javi Cobas, primeiro clasificado da agrupación 1. Vaya fin de semana de menos a máis, acadando a victoria na agrupación. Entrega o noso alcalde, don David Castro, alcalde do consistorio ribadumiense, o trofeo como primeiro clasificado a Javier Ramilo Queijo. Javi Cobas. Aplauso para o podio da agrupación 1. Imos coa agrupación 1, apartado B. Os side-by-sides, os vehículos que vemos habitualmente no Dakar, acaparan esta agrupación. Segundos clasificados desta agrupación, outro da casa, outro coñecido, outro home que se esforza por facer o mellor posible en cada carreira. Acadan aquí a segunda posición co Can-Am Maverick, Jaime Pérez, Gonzalo Cardalda. Aplauso. Side by side. Entrega o trofeo como segundos clasificados desta agrupación un home que está por aí escondido que non lle dixemos nada, pero temos que chamalo, Pablo Iglesias Duarte. Aí o temos. Aí o temos.
hombre, portavoz de la escudería de Desguaces Tino Racing, entrega ese trofeo a Cholo e a Gonzalo como segundos clasificados. Aplauso de todos nós para eles. E chamamos o primeiro clasificado desta agrupación side by side deste Scanam, que tan bo espectáculo dan e que acadaron a primeira posición o equipo formado por Francisco José Pérez, Elías González. Primeiros clasificados da agrupación 1B. Pablo, entre os trofeos, os primeiros clasificados da clase, da categoría 1B, os side by sides. Francisco José Pérez, Elías González, primeiros clasificados da agrupación 1B. Aplauso para eles. Imos coas seguintes galardóns. Chamamos ao vencedor da Copa Pirelli 4x4 neste cuarto Rally Mix Concello de Ribadumia. Chamamos para entregar o premio, antes de nada, ao representante de EMF, que neste caso vamos por nome e apellidos. Eu creo que estará Óscar por aquí. Óscar Uxía, perdona, Óscar non Uxía. Estaba eu falando, Uxía non está, Óscar non está, pero Uxía sí. Accede, por favor, ao podio para entregar os trofeos ao vencedor, sube, ao vencedor da Copa Pirelli 4x4, que como todos supoñedes, non é outro que equipo formado polo Skoda Fabia Rally 2 de Alberto Meira e Avelino Martínez. Vencedores do trofeo Pirelli para os vehículos 4x4. Entrega Uxía como responsable representante da marca. Trofeos como vencedores Alberto Meira e Avelino Martínez. Podemos aplaudirlle, que ben o merecen. Aplauso para eles. Vencedores da Copa Pirelli 4x4 a bordo da Skoda Fabia Rally 2. Aí estemos. Noraboa, equipo. Gracias polo vosa contribución. Imos xa co trofeo Pirelli tracción dianteira. Neste caso, este trofeo leva outro home da casa. Debutaba con ese 208 R2, disfrutou do lindo e acadou a primeira posición neste Pirelli tracción dianteira. Carlos Maquieira, José Manuel Angustia. Chapas. Aí o temos. Vane Maquieira entrega os trofeos como primeiros clasificados da Copa Pirelli para os vehículos de tracción dianteira. Carlos Maquieira, José Manuel Angustia. E o aplauso de todos nós para os vencedores do trofeo Pirelli tracción dianteira. Noraboa, equipo. Vaya fin de semana. Imos para lá. Os seguintes en subir ao podium é a Copa Iniciación Escuderías, que ten 3 clasificados. Neste caso, o terceiro clasificado, lugar máis baixo do podium, pero non menos meritorio para o Peugeot 205 de José Pena e Lucía Regos. José Pena, Lucía Regos. Non anda por aí. Recolle o Santi. Sí, recolle Santi, xamo. Sube, por favor. Entrega a Vanessa, fai favor, se eres tan amable.
os trofeos acreditativos para José Pena e Lucía Regos, que non poden estar. É a terceira posición. Xa está acostumbrado a subir a primeira, mira ti como... Aí estamos. Bueno, reciben un aplauso de todos nós, ainda que non estén por esa terceira posición. Chamamos o segundo clasificado da Copa Iniciación, neste caso a bordo de Carcross, Ismael Campo. Copa Iniciación. Un segundo que estamos revisando. Ismael Campo non está por aquí. Bueno, guardamos yo porque quedou segundo na competición de Copa Iniciación Escuderías e chamamos como primeiros clasificados a Fran Avalo e Joel Souto, primeiros clasificados da Copa Iniciación Escuderías. Bueno, que veña Lucía. Vamos para acá que... Sube, Lucía recibe os trofeos que recollía Santi. Lucía, José Pena e Lucía Regos como terceiros clasificados e chamamos ao primeiro clasificado Fran Avalo Joel Souto. Non pensei que non tiña nada. Carcross. Eu que sei, non sabía, sí. Bueno, por iso pregunto. Claro, que pon aí. Pero está mal. Imos aló, entregan eses trofeos. Vanessa Maqueira, por favor. A Copa Iniciación de Escuderías, Fran Avalo, Joel Souto, vencedores da Copa Iniciación Escuderías. La N5. Noraboa. Imos xa co trofeo N5. Imos... ¿Cuál? Sí, ahora van os N5, estes son máis importantes. Chamamos aos terceiros clasificados do trofeo N5. Trofeo... Bájame un pouco, baja o volumen. Chamamos os terceiros clasificados do trofeo N5, que non son outros que Mara Fontán e Javi Pardo, terceiros clasificados deste trofeo N5. Entrega Sofía Núñez, que é a concelleira de Deportes do Consistorio Ribadumiense, terceiros clasificados. Mara e Javi e Mara intercambiáronse os postos ao volante, que reciben o apoio de todos nós por esa terceira posición no trofeo N5. Segundos clasificados do trofeo N5, o asturiano Cristian Gil, acompañado do galego Álvaro Cerqueiras a bordo de Volkswagen Polo. Forte aplauso para Cristian Gil, Álvaro Cerqueiras. Segundos clasificados de Copa N5. Entrega don Miguel Castro, concelleiro de Urbanismo do Concello de Ribadumia. Aí estemos instaurando e recibindo o trofeo. Aplauso de todos nós para segundos clasificados. Se va para Asturias el trofeo de segundos clasificados, pero queda aquí en Ribadumia o dos primeiros clasificados deste trofeo N5, que non son outros co equipo da casa. Forte o aplauso para Celestino e Jorge Iglesias Cores, Desguacestino Racing. Primeiros clasificados do trofeo N5, por favor, alcalde. Si é tan amable, Castro, alcalde de Ribadumia, que entrega os trofeos ao primeiro clasificado. Equipo da casa, Tino e Jorge Iglesias reciben o trofeo e o aplauso de todos nós ao podium do trofeo Vehículos N5.
Vamos a entregar por aquí. Bueno, como sabedes, estamos escuitando a Santiago Roma, un dos patrocinadores tamén do evento de Bodega Santiago Roma. Vamos a entregar agora o trofeo Tracción Traseira. Sabedes que para nós moi especial recordar durante todo o ano os que xa non están con nós, pero agora temos a oportunidade de mencionar a todos e cada un deles. Bueno, pois empezamos a entregar o trofeo Esteban Pérez Iglesias, Memorial Esteban Pérez Iglesias, os vehículos de tracción traseira. Chamamos como terceiros clasificados a Iván Casal e José Manuel Liñeira, terceiros clasificados do trofeo Tracción Traseira Memorial EPI Esteban Pérez Iglesias, do Miguel Castro, concelleiro de Urbanismo do Concello de Ribadumia. Entrega o trofeo acreditativo como terceiros clasificados deste memorial a Iván Casal e José Manuel Liñeira. Aplauso para eles. E co este mismo aplauso chamamos a Jonathan Represas e Maite López, que transitaron a bordo do BMW 36 como segundos clasificados deste memorial. Esteban Pérez Iglesias, segundos clasificados deste apartado de tracción traseira. Entrega doña Sofía Núñez, concelleira do Concello de Riba, concelleira de Deportes. Segundos clasificados Jonathan Represas, Maite López. Boda, bueno. Son palabras maiores. Bueno. Despois, as felicitacións despois, por favor, que agora estamos montando moito jaleo, metendo moito compromiso. Vamos a chamar os primeiros clasificados deste trofeo Tracción Traseira Memorial EPI Esteban Pérez Iglesias, sempre recordado aquí en Ribadumia, sempre recordado por todos nós. Os pilotos do BMW Compact, Iván e Adrián Vázquez, primeiros clasificados do trofeo Memorial Esteban Pérez Iglesias. Aí os temos, primeiros clasificados cos nenos. Entregan o seu alcalde, don David Castro, que está aquí un pouco apartado, que temos que agradecer moito que este nesta entrega de premios, porque, bueno, está convaleciente dunha reciente operación que ainda o ten a medio gas, pero non quixo perderse esta entrega de premios. O director do consultorio, aplauso para eles, a este podio. Sí. Adiós. Vale. Vou vos pedir, non baixen, por favor, voulles pedir unha cousiña porque... Vale, un momento, por favor. Teño aquí anotado unha cousa que é importante. Os segundos clasificados, Jonathan e Maite, queren ter o detalle de entregar o seu galardón, entregarlle a unha persona que para eles é especial, para eles e para todos nós, o sobriño Emil de Esteban, de EPI, Adrián Alonso, que o sobriño sube, por favor, e recibe cariñosamente este trofeo, este recordo, que ahora, sobre todo, os segundos clasificados queren facer entrega dese trofeo para que quede constancia e que quede na casa de que o cariño sempre está presente para todos nós. E os recordo para EPI, con Emilio e con toda a familia. Noraboa, gracias por esa foto, ese podium. Moitas gracias. Seguimos pois emocionados, como non podía ser de outra maneira. Hai unha cousa que a nós, e digo a nós os copilotos, porque eu tamén o levo dentro, nos emociona, que moitas veces non se ve recoñecido ese traballo que fai que un piloto solo teña que conducir, que solo teña que dedicar a manexar, que o resto o leve a cabo o que vai sentado á dereita. Para nós é moi especial, é moi emotivo, pois celebrar este
memorial, esta segunda edición do memorial, trofeo para copilotos que leva o nombre da nosa Bárbara, de Bárbara Gómez Zoubel, que estou completamente seguro que alá donde esté, pois estará feliz e contenta de todo o que estamos vivindo aquí e sobre todo tamén por dese recoñecemento que a escudería del Guacestino Racing, que todo Ribadumia, porque me consta que o consistorio de Ribadumia tamén é parte activa dentro deste recoñecemento e sobre todo a familia do automobilismo queren ter para este memorial, segunda edición do memorial Bárbara Gómez Zoubel, trofeo para os copilotos. Chamamos a terceiro clasificado dos copilotos neste memorial da nosa Bárbara, a Jorge Iglesias Cores, terceiro clasificado. Forte o aplauso. Terceiro clasificado chamamos a Keka Ubel, que, bueno, pois un amor e ademais familia da nosa Barbie, para entregar este trofeo. Pedimosche que non baixes, Keka, que quedes aí ao carón de Jorge. Terceiro clasificado, Jorge Iglesias Cores, cheos de emoción, temos que decilo. Segundo clasificado deste trofeo de copilotos memorial, Bárbara Gómez Zoubel, outro dos grandes do automobilismo deportivo a cada segunda posición neste memorial, e recibe o aplauso de todos nós, Alberto dos Reis, segundo clasificado deste memorial, Bárbara Gómez Zoubel, entrega don José Manuel Gómez, pai de Bárbara. Recibe o noso aplauso tamén, que é un aplauso colectivo e cariñoso, non só para a entrega de trofeos, sino para todo o que presenta a familia de Bárbara. Aplauso para ele, segundo clasificado, Alberto dos Reis, sempre me poño as ordes tamén. Aí estamos. E chamamos o primeiro clasificado, recoñecemento o copiloto que acada a primeira posición neste memorial, trofeo copilotos Bárbara Gómez Zoubel, que a organización, a familia, a escudería e todo Ribadumia quere brindarlle no recordo da nosa Bárbara. Primeiro clasificado e vencedor deste trofeo memorial, Bárbara Gómez Zoubel. Forte o aplauso para Abelino Martínez. Primeiro clasificado. Nos agrada moito tamén ese triunfo, esta participación, e a primeira posición neste apartado e chamamos a Ana Belén Oubel, a nai de Bárbara. Aplauso para eles tamén, que ben o merecen, o noso recoñecemento, a gratitud, gracias á familia de Bárbara por estar aquí con nós, por recordala como a recordamos todos, máis si cabe, e o trofeo entrega Ana Belén Oubel, e o aplauso de todos nós. Si se acercan e que intercambiamos. Vale. Está bien el segundo aí. Moitas gracias, de verdade, toda emotividade. Dame a man. No, dame a chamar, non quero deixar de retirarse, pero quería axudar a Ana tamén, que Keka. Gracias, enhorabuena a todos os participantes, porque estamos cheos de emoción. Seguimos coa emoción e temos que falar. Non quero decir brevemente, porque son cousas que non son banales, son moi importantes. Sabemos do esforzo da escudería del Guacestino Racing, sabemos da implicación do Concello de Ribadumia na persoa de todo o equipo de goberno, que me consta que traballa incansablemente para ter a Ribadumia no máis alto. Temos que mencionar pois a todas as a todas as institucións e sobre todo as casas privadas tamén, as marcas que apoian e axudan a que isto sea posible. A Casa de Miguel, Servilíder, Auto Viña Codeseira Bodegas, Terras del Antaño, Agronoma Bouza do Rei, Santiago Roma, Alú Misel,
que, bueno, pois son parte importantísima, amén de o resto, que mencionar, pero non me quero olvidar delas tamén, e as mencións públicas, o Concello de Ribadumia, por suposto, por ser o principal precursor, o principal patrocinador e, sobre todo, coa máxima implicación para que Ribadumia poida disfrutar do automobilismo deportivo de primeiro nivel un fin de semana ao ano. A Comunidade de Montes de San Vicente de Meis, o Concello de Meis, que tamén pois apoia incondicionalmente, bueno, pois aporta parte do terreno tamén para poder competir, e a Comunidade de Montes de San Martiño de Meis. Tamén as mencións familiares. Aquí quero facer unha parte e quero chamar, antes de nada, a don Celestino Iglesias Cores, e a doña Isolina Duarte. Sube, por favor. Que anda por aquí. ¿Dónde está Soli? Sí. Tamén merece un aplauso. Antes decíase, detrás dun gran home sempre hai unha muller. Agora dice, ao lado dun gran home sempre hai unha gran muller. Merece un bo aplauso tamén. E queremos entregar... Bueno. Bueno, queremos entregar unhas mencións e queremos que sean eles quen as entreguen. Hai dúas persoas, dúas das tantas. Queremos abrir aquí este paréntesis para falar de dúas, que son dúas personas que traballan incansablemente para que todo funcione no equipo. Son mecánicos, son traballadores. O traballo deles non se ve, pero notase cando vemos o transcurrir da competición, e queremos chamar para entregar os recoñecementos a Jesús Álvarez Balboa e a José Diego Sabarís Suárez, dous dos integrantes da escudería. Suban ao podio, son tan amables. A Susiño, a Jesús Álvarez Balboa e a José Diego Sabarís, que estará por aquí tamén. José. Bueno, pois dámoslo despois, pero sí queremos recoñecer o traballo dos que están sempre o carón e sempre na sombra. E aplauso de todos nós para eles. Non baixes, queda aí, dos que ben o merece. Estou cheo de emoción tamén. Non sei se darei feito. Outro dos que ben o merece, eu recordo unhas verbas que decía, supoño que agora cambiaría de opinión, estou seguro que sí, por a implicación que ten, pero antes decía, a min isto non me gusta, pero agora, a base de pau, pois aprendemos, disfrutamos e nos implicamos, e ten que subir a este podium por todo o que fai, por todo o que significa, por todo o que é, por todo o que aporta á familia. O recoñecemento da escudería del Guacestino Racing para Pablo Iglesias Duarte. Arriba, entrega Soli Tino ese trofeo. As que están aí sempre empuxando, sempre detrás, ou diante, ou no medio, pero sempre aportando para que todo funcione, e que nunca se sabe delas, pero que o traballo é super importante. E o último dos recoñecementos familiares, pois quixemos que para unha persoa, é que se palabra xa me descubro. Quero descubrirme, quero manter a intriga, porque tampouco sabe quen é. Entón quero manter a intriga, pero vou vos facer unha cuestión a todos. Se a primeira vez que competides en rallies, en rally mix ou en montaña, ou en calquera especialidade, non tedes a sorte de rematar a proba, pero tedes un recoñecemento, seguro que o vades a ganar durante toda a vida. Eu quero que ese recoñecemento de hoxe e o aplauso de todos nós sexa para a debutante da familia, 16 anos, Iria Iglesias Duarte. Adiante.
a pequena Cir, a 6 anos, moi ben levados. E este é o recoñecemento da escudería dos pais de Iria e de Pablo, e aplauso. Podemos aplaudir, que ben o merecen. Aquí temos o corazón de Desguacestino Racing. Gracias, sí, acabou Soli, gracias. Enhoraboa, Susiño. Ahora falamos, Pablo e Iriña, esperemos que teña moitas oportunidades de demostrar a súa valía, que seguro que ben o merece. Vamos a refacer unha cousa que tiñamos feita e que coido que non tiñamos feita da mellor maneira. Si o fixemos ben, porque falamos de que a Copa Iniciación Escuderías, Aarón Fernández e Jesús Tobío, que eu creo que están por aquí, acadaron a terceira posición. Aarón Fernández e Jesús Tobío, a de 1, a de 2, a de 3. Chamos a todos. Pois bueno, Aarón Fernández, Jesús Tobío, terceira posición, José Pena e Lucía Rego segundos, e Fran Avalo e Joel Souto terceiros. Eu vou vos explicar que había un erro na identificación digital, co cal refacemos esta clasificación e chamamos a Aarón Fernández e Jesús Tobío. Andan por aí ou non? Se non, vamos, José. Un aplauso desde aquí. José Pena e Lucía Rego. Aarón está por aquí. Vamos, que se nos fai noite con todos vos. Moita presa tiñades no treito agora. Vamos, vinde para cá. Subide aí a terceira posición do podium. Aarón Fernández, Jesús Tobío. Xa subimos 2 veces sin facer nada. José Pena e Lucía Rego, adiante, por favor, segundos clasificados desta Copa Iniciación Escuderías, e Fran Avalo e Joel Souto, que si estaban como primeiros clasificados. Aí estamos, subimos aí, entregamos esos trofeos. Vane Máquina. E aí temos o aplauso de todos nós para o podium da Iniciación Escuderías. Agora sí que sí. Al segundo clasificado. A ver se van a marchar sin por arriba. Aí temos. Agora sí que podemos aplaudirle a todos. Podium da Copa Iniciación Escuderías. Bueno, imos xa coas 2 clases finales para rematar esta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia. Antes de nada, eu quero agradecer, sobre todo, a implicación do Concello, a implicación da Xunta de Galicia e Diputación de Pontevedra, tamén do Concello de Ribadumia, institucións públicas que están sempre apoiando este deporte dende que se lles presenta a iniciativa, e temos que agradecerlo a todas as empresas privadas que as vades vindo aquí na pantalla e que, bueno, estuveron sendo durante todo a fin de semana, que temos que agradecerlle muitísimo a todos e iniciar xa este rush final, este podium das clases. Invertimos a orden nesta ocasión e vamos a chamar aos 3 primeiros clasificados da clase A, da clase dos monoplazas, para cerrar o podium desta clase. Chamamos como terceiro clasificado a bordo de monoplaza Yacar a Calvillo, terceiro clasificado da clase A. Entrega o trofeo Ana Castro, responsable de Bouza do Rei, Bodegas Bouza do Rei, a Darío Calviño, terceiro clasificado da clase A. Vaya fin de semana para o piloto de Yacar. E aí o temos, terceiro clasificado, a foto con Ana Castro, responsable de Bodegas Bouza do Rei. Aplauso de todos, ben o merece, claro que sí. Chamamos o segundo clasificado a bordo do Carcross de la base. Non vai xe, Ana, que vai a entregar os primeiros clasificados. Merece un bo aplauso, sí, pase vostede, por favor, hasta a cociña. La Base Motor Club, segundo clasificado, Sergio Fernández Figueiras. Aplauso para él. Entrega
doña Ana Castro, responsable de Bodegas Bouza do Rei, segundo clasificado. E chamamos o primeiro clasificado desta clase A, que non é outro que o líder do certame ata o momento carballés, Javier Ramilo Queijo Jacobas, primeiro clasificado da clase A nesta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia. Entrega doña Ana Castro, Bodegas Bouza do Rei, e aí temos o podium da clase A e este forte aplauso de todos nós. Noraboa por a brillante fin de semana que fixestes e que nos fixestes disfrutar a todos. E invertimos a clasificación para entregar agora a clase B, que sexan os últimos en subir o podium, porque os últimos son os primeiros e temos que decir de alguma maneira que esta carreira marcouse un pouco por a victoria de un carrozado por diante dos monoplazas, co cal vamos a establecer o podium final da clase B, que será o podium final deste Rally Mix, deste cuarto Rally Mix Concello de Ribadumia. Chamamos como terceiro clasificado desta clase B o equipo da casa, o equipo do Ford Fiesta N5, que vemos aí entreteñido explicando as cousas, Celestino Iglesias e Jorge Iglesias Cores, terceiros clasificados desta clase B. ¿Dónde Jorge por ahí? No. Terceros clasificados da clase B. Entrega don Miguel Castro, concellero de Urbanismo do Concello de Ribadumia. O galardón, os terceiros clasificados. Ese choque de mans e este trofeo e o aplauso de todos nós para o equipo DTR de Esguacestino Racing. Segundos clasificados desta clase B a bordo de Skoda Fabia Rally 2, o equipo formado por Manuel Osorio, como é, Alberto dos Reis. Forte aplauso para eles, segundos clasificados, fantástica performance. Entrega a concelleira de Deportes do Consistorio Ribadumiense, doña Sofía Núñez, o trofeo acreditativo. Como segundos clasificados da clase B, Manuel Osorio e Alberto dos Reis reciben os bicos a felicitación e o aplauso de todos nós como segundos clasificados desta clase B. E os primeiros clasificados desta clase B, e teño que decirlo como comentaba antes, vencedores. Non hai un trofeo como tales, vencedores absolutos da un carrozado por diante dos monoplazas. Chamamos os primeiros clasificados da clase B, chamamos os primeiros clasificados da cuarta edición do Miss Concello de Ribadumia a Alberto Meira e Abelino Martínez. Forte o aplauso para eles. Primeiros clasificados da clase B, primeiros clasificados do cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia. Noraboa. E chamamos o noso alcalde, o máximo responsable do consistorio ribadumiense, a persoa que dirixe os vestixios desta localidade tamén, como sempre, o noso alcalde don Miguel Castro. Ai, don David Castro, Miguel, estou mirando para Miguel. Va. O noso alcalde, vou adivinando, o noso alcalde don David Castro entrega o trofeo e aí temos o podium desta categoría, desta clase B, cos vencedores e cos responsables do consistorio municipal. Aplauso de todos nós para os vencedores da clase B, aplauso para o vencedor do Rally Mix, Alberto Meira e Abelino Martínez. Noraboa a todos.
digas nada, que suban ao podio. Sí, que suban ao podio. No, pero quiere que lo suba. Bueno, amigos, dentro desta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia temos que facer tamén a mención aos vencedores da Copa MRF, que non hai trofeo para eles, pero sí temos que facer mención aos vencedores da Copa MRF e dende aquí darvos as gracias a todos por facer o automobilismo en Ribadumia, gracias ao noso alcalde, a todo o equipo de goberno, ao consistorio municipal que fai posible que estamos hoxe aquí e que cada fin de semana do ano, unha fin de semana ao ano, veñamos a Ribadumia coa excusa dos coches e o resto das veces veñamos a disfrutar de todos que nos teñen que ofrecer. Gracias, amigos. Isto é Ribadumia, isto hai que disfrutalo, agora continúa este fin de festa, o ano que ven, o luns, teremos o primeiro día do ano que ven, en canto ao Rally Mix, quinta edición xa na cabeza, gracias a todos, institucións, patrocinadores e competidores, e que pasedes todos un feliz domingo. Saúdos, gracias, que viva Ribadumia!